Visibilizar todos os tipos de violencias que sufrimos as mulleres, de xeito específico, e que en moitas ocasións están ocultos e invisibilizados, tras o horror dos asasinatos que actúan como punta do iceberg. Só se a sociedade consigue identificar e recoñecer todas e cada unha das violencias machistas, daremos un paso máis na súa erradicación. O manifesto de Vilagarcía, redactado polo Consello Local da Muller, centrou a súa mensaxe en como a violencia de xénero afecta as mulleres en todos os ámbitos, tanto sociais, económicos como culturais. Ademais de Rosa Losada, tamén participaron Loli Maquieira, do Servizo de Atención ás Vítimas, Mónica Monteagudo, do sector educativo, Sofía Guimil, do colectivo de mulleres con discapacidade, Ana Romero, do sector sanitario, Natalia Angustia, do sector servizos e Miriam Señoráns, do sector deportivo. Pois dende todos estes ámbitos lanzar unha mensaxe de como a violencia de xénero se manifesta en cada un deles. Dende o CIN de Vilagarcía destacan a importancia de realizar estes actos para continuar loitando contra unha violencia que non cesa. A situación é especialmente preocupante entre a xente máis moza, onde os casos de violencia de xénero van en aumento. Sigue estando tremendamente asentada unha idea do amor baseada no amor romántico, de que cantos máis celos teña, canto máis demostre a súa posesión e que é unha sinal do moito que me quere, eso non pode ser, eso temos que superalo. Non podemos estar a rapazallada gritando e berrando, que está moi ben nas manifestaciones do 8 de marzo ou do 25N, e logo non ser conscientes de que o que nos está a pasar pode ser violencia. Como dato para a esperanza, dende o CIN de Vilagarcía sinalan que cada vez máis mulleres denuncian a violencia machista e tamén cada vez máis homes desmárcanse e sinalan aos maltratadores.